Pontevedra, Meis, Moraña e Catoira en nivel máximo de restriccións. Os municipios incorpóranse á lista de concellos con peche perimetral e cun endurecemento nas limitacións na hostalería, que só poderá servir en terraza coa fora a metade. En total, a Xunta decidiu elevar a alerta en 55 municipios de toda Galicia. Xa son 116 os que se atopan nesta situación. Que tal, saúdos? Moraña e Catoira atópanse por primeira vez neste nivel máximo de restriccións. Dentro dos minutos estaremos nestes dous concellos da comarca de Ullaumia. Titulares. Primeiro cribado masivo en Poio. No Vao da Riba practicáronse hoxe unhas 200 probas. O concello pide máis cribados noutras zonas do municipio. A Xunta descarta a intervención da residencia de Ribeira. A política social está a adoptar todas as medidas que garantan unha boa atención dos usuarios. Arranca a bo ritmo a campaña da Vieira con 33 barcos da Confraría de Cambados. A previsión é superar as 30 toneladas. A Deputación da Coruña destina máis de 8 millóns do Plan Único a Barbanza. Preto de 2 millóns financiará un aumento do gasto social provocado pola COVID. A Policía Local de Pontevedra reforzará a vixilancia para que se cumpra a ordenanza de mobilidade. Porán o foco nas bicicletas e patinetes. Como avanzábamos ao comezo das novas, Pontevedra, Meis, Moraña e Catoira súmanse á listaxe de concellos no nivel máximo de restriccións. O Comité Clínico decidiu elevar a alerta en 55 municipios de toda Galicia e son xa 116 os que se atopan nesta situación. Ademais, dende Sanidade alertan de que a situación é preocupante. As novas restriccións van entrar en vigor na medianoite do xoves. O Comité Clínico endurece as restriccións en Pontevedra, Meis, Moraña e Catoira polo avance da pandemia. Nestes concellos aplicarase o nivel máximo de alerta. Estarán pechados perimetralmente de xeito illado e a hostalería só poderá atender en terraza e no servizo a domicilio ou para levar. Outros 53 municipios súmanse a esta listaxe. Os concellos que están en nivel máximo colócanse en 116, o que supón en población o 72% da población galega. Situación preocupante, con unha situación epidemiolóxica comentada pola doutora Durán pois en franco ascenso de momento, pendiente de empezar a ver os resultados das medidas tomadas hai escasamente 4 días. Polo seu tamaño e mobilidade preocupa especialmente a situación na cidade de Pontevedra. Hoxe rexistráronse 259 casos activos, 19 máis que na xornada anterior. Nos últimos días tamén se está a dar un incremento da presión hospitalaria na área sanitaria Pontevedra-Salnés. A área sanitaria de Pontevedra e Vigo mantéñese cunha situación que, non, si ben non é de subida, é unha situación alta, estable, desde esta última semana, e que fai concretamente na área sanitaria de Pontevedra comprometer un pouco máis, se cabe, a ocupación hospitalaria destas camas especiais, non? O Comité de Expertos tamén creou outro nivel de restriccións. Naqueles concellos onde a situación sexa grave optarase por pechar a hostalería e toda a actividade que non sexa esencial. Polo de momento estas medidas só se aplicarán en Viveiro, Arteixo e Xinzo de Limia. Se algún concello fora nesta tendencia, evidentemente, plantexaríamos este mismo nivel de restriccións, tremendamente duras, evidentemente, e o modelo carballino casi puro que aplicamos no seu momento en esta vila ourensana e que funcionou rápido, ademais. En Galicia, a incidencia a 14 días é de 485 casos e a 7 de 297,6. Os datos trasladaránse ao Ministerio no Consello Interterritorial, onde a comunidade defenderá dotar as autonomías de mecanismos para cambiar o horario do toque de queda. Nos, a semana pasada, baixamos ás 10 da noite, o límite máximo, e de momento pois aí estamos. Por suposto, se estuvera disponible outro horario, pois non descartaríamos utilizalo. O Comité Clínico anunciou tamén que se suspenderán de xeito temporal as competicións do deporte federado de ámbito autonómico. Os adestramentos serán individuais ou en grupos dun máximo de 4 persoas e estarán suxeitos ao toque de queda e ás limitacións de mobilidade. Polo de momento, as restriccións non afectan as competicións de ámbito estatal. As novas medidas entrarán en vigor na noite do mércores o xoves. Bueno, a hostalaría segue a ser o sector máis castigado polas novas restriccións. Hoxe o Comité Clínico insistiu na importancia de manter as medidas de seguridade tamén nas terrazas. Deberán marcar de xeito claro as mesas que non se poden empregar para respectar a capacidade do 50%.
E nos preocupa, bueno, pues por esa sensación que pode dar ao resto dos cidadáns efectivamente esa transmisión que se as medidas non se cumplen nas terrazas, pois pode ocurrir. O xeito de comprobar facilmente que están ao 50% é que de cada 2 mesas unha este claramente identificada como non utilizable e a outra, polo tanto, sí, e por suposto con 4 cadeiras máximo. Bueno, como lles estamos contando, Pontevedra, Meis, Moraña e Catoira pasan a estar agora no nivel máximo de restricións. Moraña e Catoira atópanse nesta situación por primeira vez. Os gobernos locais piden á súa veciñanza que extremen as precaucións. A terceira vaga de contaxios por COVID-19 está afectando en maior medida aos concellos da comarca Ollaumia. Os municipios presentan uns números de positivos moi altos, sendo os concellos máis afectados os de Catoira e Moraña con 34 e 26 casos respectivamente. As dúas vilas sitúanse agora no nivel máximo de alerta sanitaria. A situación nestes momentos en Moraña é un pouco preocupante. Estamos ahora mesmo con 26 casos na página oficial e realmente pois me preocupa a situación. Entonces, desde estes momentos estamos xa tomando unhas medidas. Catoira foi un privilexiado durante todo este tempo, desde marzo, sin casos, e que agora, pois, en este momento somos un ayuntamiento máis de Galicia no que estamos perimetrados, non? Este nivel de alerta supón o peche perimetral e restriccións de ocupación nos comercios e establecementos hostaleiros. Supón un trastorno importante para o desarrollo das actividades tanto municipales como a dos propios veciños. Temos que tomar unhas medidas e así xa estamos tomando. Como hoxe pois tamén celebramos xa unha reunión de seguimento pois ca Policía Local, cos voluntarios de Protección Civil, ca Secretaría do Ayuntamiento, pois para decidir cales son as medidas que temos a tomar. Os dous concellos xa enviaron un escrito a todos os veciños para informar das medidas a adoptar para frear a expansión do virus. Tamén se puxeron a disposición dos contaxiados para axudar coa compra de comida, medicamentos ou outros servizos necesarios. Rogolle aos veciños que cumplan, pero tamén aqueles veciños afectados con esta enfermidade que se comuniquen co Concello solicitando o que crean conveniente para a axuda a paliar a pandemia. Que, por favor, que cumplan as normas que recomendamos neste folleto que hoxe acabamos de enviar á casa, e que son, basicamente, evitar o contacto con persoas non conviventes, que usen ben a mascarilla e o gel, e, ademais, pois que se manteñan na casa o máximo de tempo posible. Nesta situación de alerta sanitaria tamén se sitúa de novo o concello de Meis. A vila conta na actualidade con 28 casos activos. No conxunto da área sanitaria de Pontevedra e os Salnés a situación segue a ser moi complicada. A curva de coronavirus continúa crecendo a un ritmo frenético. Hoxe rexistráronse 99 novos contaxios, o que sitúa o total de casos nos 1145. Ademais, a COVID volve deixar unha víctima mortal. Trátase dunha muller de 57 anos que estaba ingresada no Montecelo. Nesta ocasión, a víctima non presentaba patoloxías previas. Preocupa especialmente a presión hospitalaria. Nesta área hai hoxe 78 doentes ingresados, deles 67 están en planta, 56 no Hospital Montecelo, 8 no do Salnés e 3 no Quirón Salud Domínguez de Pontevedra. Outras 11 persoas evolucionan na unidade de coidados críticos. Imos agora cos datos dos concellos. En Pontevedra contabilízanse hoxe 259 casos activos, 19 máis que onte. Ademais, na cidade hai agora mesmo case 2.000 persoas en seguimento. En Poio confirmanse hoxe 176 positivos, 18 máis ca onte. En este concello hai máis de 500 contactos en seguimento. En Vilagarcía a situación mellora lixeiramente, quedan nos 130 casos con máis de 700 persoas en seguimento. En Sanxenxo hai 50 casos, 4 máis ca onte. En Vilanova tamén 4 máis ca onte, 33 en total. Volven subir en Cambados despois de varios días en retroceso, hai 4 positivos máis, sacándose hoxe os 27 e hai 300 persoas en seguimento. No Grove tamén seguen aumentando os casos, hai hoxe 21 con máis de 250 persoas en seguimento. En Ribadumia hai hoxe 16 casos activos e mellora a situación en Caldas con 4 casos menos, hoxe quedan nos 59.
Bueno, xa ven, ante esta situación epidemiolóxica, o Sergas acaba de anunciar novas medidas na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Por unha banda, comezaron a suspenderse algunhas intervencións cirúrxicas consideradas non prioritarias e a partir de hoxe vanse realizar test de antíxenos a todos os pacientes durante a súa hospitalización. Por último, co obxectivo de evitar a transmisión comunitaria, non se permitirán as visitas aos doentes ingresados. La transmisión comunitaria ya es muy elevada y bueno, estamos viendo que con las visitas y los acompañamientos de los pacientes pues se está viendo algún contagio, con lo que para poder evitar y minimizar esta transmisión, bueno, pues hemos decidido no permitir las visitas a pacientes ingresados, salvo que casos excepcionales y justificados pues que necesiten de un acompañante. E pola súa banda, o responsable do Servizo de Urxencias do Hospital do Salnés fai hoxe un chamamento á prudencia. Tato Vázquez, que ademais membro do comité clínico que asesora a Xunta, pediu á cidadanía a súa complicidade cos sanitarios para superar o escenario actual. A poboación ten que ser cómplice dos sanitarios, senón isto vai ir por mal camiño. A única maneira de acometer calqueira medida é que se respeten as normas e que toda a poboación nos axude a sair adiante nesta terceira onda, que se non a paramos pode ser bastante peor que a primeira. Por favor, extremen as distancias de seguridade, respeten as medidas, fagamos entre todos e saigamos xuntos entre todos desta situación. É unha situación xa grave. Venimos agora cos datos da área sanitaria de Santiago e o Barbanza. Ali supéranse xa os 2.500 casos activos. Nas últimas 24 horas aumentaron en 166 positivos máis. Dese total, 120 permanecen ingresados, o que supón unha suba de 5 doentes con respecto a onte, dos que 20 permanecen na unidade de críticos. En canto á situación dos concellos do Barbanza, melloran as cifras en Ribeira. Hoxe sitúase nos 144 positivos, 2 menos que onte. Noia e Boiro suben un cada un, polo que o total de casos actual sitúase nos 77 e 71 respectivamente. Empeora tamén a situación en Rianxo, que xa suma 41 positivos, 4 máis que onte, e Porto do Son, que pasa dos 20 aos 23. Tamén suben na Pobra, que se sitúa nos 39, e Lousame, que pasa dos 23 aos 25. Pola contra, mantéñense os 25 de Muros e baixan en Outes de 34 a 31. Bueno, pois precisamente o alcalde de Rianxo amosa a súa preocupación por este novo incremento no número de casos positivos no seu concello. Hoxe, 41 casos activos, 4 máis que onte. Segundo indica o rexedor, a situación non acaba de ser todo o boa que se desexaba, con subas e baixas constantes no número de contaxios. Por esta razón, fai un chamamento á veciñanza a non relaxarse e seguir cumprindo coas medidas establecidas polas autoridades sanitarias. Non acaba de ser todo boa que se quere, aínda que hai baixadas, ás veces complementase pequenas baixadas con pequenas subidas, o que indica que temos que seguir moi alerta, temos que seguir moi en tensión contra a pandemia, non relaxando de ninguna maneira o que son as medidas establecidas polas autoridades sanitarias, tanto autonómicas como do Estado, porque non se pode dicir que se estea doblegando dunha maneira definitiva a pandemia, ao contrario. Muiños fixo alusión tamén á interrelación existente entre concellos no Barbanza, con alta mobilidade entre eles, de aí as dificultades para conter o ritmo de contaxios, que vai flutuando dun municipio a outro. Estamos todos moi relacionados na nosa comarca da Arousa Norte, Barbanza en xeral, e iso para ben e para mal pois funciona así a hora tamén de abordar a pandemia. Todos desexamos evidentemente que iso haxe unha baixada clara, pero a día de hoxe, xa digo, compre seguir tendo precaucións. O rexedor rianxeiro referiuse tamén a que a Policía Local seguirá con man firme o cumprimento destas medidas, como o veu facendo ata de agora. E 2 novos falecementos elevan a 6 as vítimas mortais na residencia de Ribeira. A Consellería de Política Social descarta polo momento a posibilidade de intervención do centro, tal e como demandaban algunhas voces, a pesar do elevado ritmo de contaxios que suman xa 67 residentes e 21 traballadores.
Nas últimas horas coñecíamos o falecemento de 2 usuarios da residencia de Ribeira de 83 e 84 anos, 2 novas vítimas que levan xa a 6 os falecidos tras a detección do gromo que se converteu nun dos máis preocupantes de toda Galicia. Aínda así, a Xunta descarta polo momento a intervención do centro, tal e como demandaba a Asociación Vellez Digna. A conselleira de Política Social lembrou que esta e todas as residencias galegas están baixo tutela da Xunta, que permanece vigilante para garantir a mellor atención e cuidado dos usuarios. Como todas as residencias de Galicia, a Xunta de Galicia ten a tutela do 100% das residencias galegas e seguimos pois moi de preto a evolución da residencia de maiores do meu concello de Ribeira. Están todos os técnicos a disposición da residencia, vamos a dotala dos medios humanos e necesarios que sexan necesarios en calquera momento para que a xente maior poida seguir adiante. Polo momento, a xestión do centro ribeirense permanecerá en mans de DomusVi, aínda que tanto a Consellería de Política Social como a de Sanidade seguirán de preto a evolución do gromo e a situación dos usuarios para dotar o centro de todos os medios materiais e humanos para conter os contaxios e garantir o benestar dos maiores. Polo momento, pois estamos, como decía, atentos a como vai evolucionando en función de como evolucione da Consellería e das autoridades sanitarias, pois tamén como fagan esa valoración, pois tomaránse todas as medidas que sexan necesarias. Pero en estos momentos as persoas maiores están ben coidadas, ben atendidas e vamos a dotar a residencia de todos os medios humanos e materiales que sean necesarios para que todas as persoas maiores poidan sair adiante. Éxito de participación no primeiro cribado masivo de pollo. Esta semana están chamados a facer as probas unhas 400 persoas, a maioría residentes no poboado chabolista do Bao. A situación sanitaria de pollo continúa empeorando. O Concello conta a día de hoxe con 176 casos activos e no municipio hai máis de 500 persoas en seguimento. Ante estes feitos e tras rexistrarse un brote de COVID no Bao, as autoridades sanitarias decidiron realizar un cribado masivo na zona. Durante esta primeira xornada chegaronse ata aquí unhas 200 persoas. Avisaron no Servicio de Medicina Preventiva para realizar un cribado a cerca de 200 persoas da zona do Bao de arriba. Nada, está indo bastante fluido, é verdade que está ben organizado. Tiñamos montada esta carpa onde podemos montar as instalacións e traballar dunha forma axeitada. Temos as 2 vías de entrada, tanto por coche como andando, e está sendo bastante áxil. A maioría das persoas chamadas a realizarse esta proba PCR eran residentes do poboado chabolista. Os sanitarios aseguran que a resposta da cidadanía foi moi gratificante. A súa chegada veñen con algún documento acreditativo, tanto sexa a tarxeta sanitaria como o seu DNI, identificamos, localizámonos nos listados de citacións que temos, e unha vez identificados, etiquetanse as mostras para telas preparadas e realizase a extracción. Na xornada de hoxe, moitas persoas fixeronse eco desta mensaxe na que se informa que o Sergas cancelaron o cribado por posible ameaza con actos violentos. Cabe destacar que se trata dun bulo e que as probas continuarán ao longo da xornada de mañá. Ademais, o Concello de Pollo insistiu ao Sergas na necesidade de realizar máis cribados noutros puntos do municipio, en especial na parroquia de Campelo, onde a incidencia da COVID medra a un ritmo moi preocupante. E o Sergas avanza tamén que se vai facer un test masivo de saliva á veciñanza da Serra de Outes. En total, serán citadas unhas 4.300 persoas maiores de 15 anos que non teñan PCR positiva nos últimos 3 meses. O Sergas enviará unha mensaxe por SMS o xoves na que se indicará o lugar de entrega dos botes de recollida das mostras e se informará do procedemento. O venres recibirán outro aviso no que se lle dará información de onde deben entregar a mostra. Dende a xerencia da área sanitaria de Santiago e o Barbanza insisten na necesidade de acudir a realizar este tipo de probas, pregándose que respecten a hora fixada para evitar así posibles aglomeracións. En Vilagarcía, a primeira fin de semana coas novas restriccións e o adianto do toque de queda sáldase con 18 denuncias. En concreto, a policía local identificou a 9 persoas que se atopaban nas rúas máis alá da hora das 10 da noite, do toque de queda, sen ningún tipo de xustificación. Outras 7 persoas foron denunciadas por saltar o peche perimetral Vilagarcía sen causa xustificada. Ademais, tamén se denunciou en 2 ocasións a un mesmo establecemento comercial por permanecer aberto máis aló do horario de peche establecido. O goberno local aproveita para facer un chamamento aos veciños a que cumpran coas limitacións impostas dada a gravidade da situación. Apuntan que só cumprindo coas restriccións e freando os contaxios evitaránse medidas aínda máis duras.
A hostalaría volve ser unha das grandes afectadas polo endurecemento das medidas en concellos como o de Pontevedra. Na cidade, os hostaleiros están fartos de que se lles criminalice pola evolución da pandemia e porque as administracións fagan oídos xordos ás súas demandas. Eles volven a ser un dos grandes presudicados das novas medidas anti-Covid. Pontevedra pasará este xoves ao nivel máximo de restriccións, o que obrigará a pechar o interior dos locais de hostalería e a utilizar únicamente o 50% da capacidade das terrazas. Lo que nos preguntamos todos es cómo el comité clínico saca esas cifras y se atreve a culpar a la hostelería. Es increíble eso. O sea, y luego la Xunta, nuestro presidente de la Xunta, que tenga el valor, porque él es el que decide, que tenga el valor de aprobarlas. Porque seguimos diciendo, la hostelería no tiene la culpa. Somos un sector que desde un principio fuimos señalados y sacrificados cuando lo estábamos haciendo bien. Somos un sector que seguimos siendo señalados y sacrificados cuando el índice de contagios está en un 2,1, un 2,2%. Y no le vemos explicación. As previsións meteorolóxicas dos vindeiros días parecen non ser moi favorables para que os clientes se senten nunha terraza. De feito, os hostaleiros están convencidos de que se estas medidas seguen así, a grande parte deles terán que pechar definitivamente. El presidente de la Xunta se tiene que dar cuenta que no vivimos en el Caribe. Dejarnos trabajar al 50% en las terrazas, creo que esta tarde o mañana empieza a llover. Y eso nos deja fuera de juego, tendremos que cerrar. Y el que aguante porque tiene pues toldos o cerrado, una terraza cerrada o tal, pues aguantará, pero no le dará, porque trabajando con las medidas que estamos trabajando, no da para los gastos. Rafa foi un dos hostaleiros que peregrinou a Madrid o pasado mes de decembro en busca de solucións reais para o sector. Así e todo, esas solucións nunca chegaron e parece que así vai a seguir sendo nas vindeiras semanas. La experiencia, genial. ¿La volveríamos a hacer? El equipo entero la volvería a hacer, sí que la volveríamos a hacer. Repercusión ninguna. Os hostaleiros están fartos de que se lles criminalice pola evolución epidemiolóxica da COVID e están cansados tamén de que as administracións fagan oídos sordos ás súas demandas. Son ayudas que no les llega nada. ¿De qué te valen 1.200 euros cuando llevas desde marzo cerrado? De nada. ¿O de qué te valen 3.000 euros cuando llevas desde marzo cerrado? De nada. Y aún por encima quiere colgarse una medalla y dar un papel y obligatorio colgarlo de cara al público. ¿Por qué motivo? ¿Por qué motivo dices eso? ¿Para decir que ayudaste a 4 hosteleros? No, tío. O ayudas a todos o no ayudes a ninguno, porque la hostelería somos todos y somos una piña. Y tienes que ayudar a todos. Pois falando de apoio aos sectores que máis están a sufrir polo coronavirus, a Deputación de Pontevedra debaterá unha moción para exixirlle á Xunta un decreto de axudas para os sectores máis afectados polas restriccións. A proposta será presentada no vindeiro pleno de xeito conxunto polo PSDG e o BNG, os dous grupos de goberno. A proposta digna Deputación busca crear un marco de colaboración entre administracións. A vontade do organismo provincial sería sentar nunha mesa institucional e achegar recursos para unha liña de axudas na mesma porcentaxe sobre o presuposto provincial que aplique a Xunta sobre o seu orzamento do 2021. A moción tamén insta o goberno galego a adoptar o denominado modelo alemán para que ante calquera nova restricción que se adopte se inclúa no mesmo decreto sanitario o importe das axudas para os sectores profesionais afectados. A Deputación xa informou do contido desta moción o colectivo de hostaleiros da comarca de Pontevedra, o EMPO, nun encontro no que ambas partes coincidiron na necesidade de crear un auténtico plan de rescate. O 72% dos comerciantes de Cunti recoñecen estar peor que antes do inicio da pandemia. O dato despréndese dunha enquisa elaborada por Veciñanza a un total de 70 establecementos da localidade durante os meses de novembro e decembro. Dos comerciantes enquisados, 6 recoñecen estar en risco de peche, mentres que o resto confían en resistir as consecuencias da crise derivada da COVID. Dos consultados, só 4 establecementos aseguran estar mellor agora que antes da pandemia. Deles, 3 pertencen ao sector da alimentación. Máis da metade dos enquisados vota en falta por parte do Concello apoio logístico, económico ou doutro tipo. Entre os comentarios máis habituais, recóllese unha queixa maioritaria polo cobro de taxas municipais nun ano no que a actividade comercial se viu reducida drásticamente, con especial mención para a recollida do lixo. Segundo indican dende Veciñanza, o obxectivo desta enquisa é coñecer de primeira man a situación real do comercio local de Cuntis. A formación aproveita para demandar ao goberno local un contacto real cos negocios do Concello.
De seguido falamos da campaña da Vieira. Un total de 33 barcos da Confraría de Cambados se sumaron á captura do bivalvo. A previsión é superar as 30 toneladas. Estamos de volta agora mesmo. Aquí estamos nas novas do día. Arranca o ritmo a campaña da Vieira. Un total de 33 barcos da Confraría de Cambados sumáronse á captura do bivalvo. A previsión é superar as 30 toneladas. Con máis retraso do habitual deu comezo a campaña de extracción da Vieira. O estoque almacenado impediu aos mariñeiros partir antes de Nadal a captura deste bivalvo. Nesta primeira semana participan 33 barcos da Confraría de Cambados. Pois bastante ben, tanto en capturas como en estado das viras. Moi bo produto, é un tamaño mediano, pero unha vianda e unha gonada excelente. Bueno, agora estamos no segundo día, na zona 4. Cambiamos de zona debido ao mal tempo. Bueno, vamos a ver como se vai desenrolando pouco a pouco. O tamaño da Vieira supera os 11 centímetros e medio de diámetro, o mínimo permitido pola Confraría para capturar este marisco. Bueno, o tamaño é bastante bo, é un tamaño mediano. Sabes que en Porto de Cambados a nosa empresa non colle vieiras de menos de 11,5, ainda que a normativa a poña en 10 para ter unha previsión de futuro no recurso. Estáse cumplindo o tamaño bastante ben. O sorprendente que está na época do ano que estamos, por dentro están estupendas. As capturas comezaron na zona 4, situada preto das costas de Cambados. Os vieireiros alternan as zonas de captura segundo as condicións climatolóxicas. A zona 4 é máis cercana de terra. Este ano tens que poñer unha zona de traballo e outra alternativa por o mal tempo. A zona 4 é máis resguardada, xa que temos sempre máis cerca de terra e sales do molle xa casi estás traballando. E témola sempre para, en previsión de mal tempo e tal, traballar aquí. A zona de onde foi a zona da Puebla, onde saleu bastante pouco recurso. O retraso da campaña debeuse a estoque acumulado na planta de evisceración. Aínda así, as vendas de Nadal foron un éxito. Bueno, a campaña de Nadal asumimos un certo risco porque non sabíamos como iba a aceptar o mercado o produto congelado. Non era posible poder abrirlo en fresco debido a que tínhamos un stock moi grande. O día 31 de decembro xa non quedou ni unha. O aceptou moi ben o mercado. Agora vamos a intentar a que a nosa intención é facela en fresco, pero claro, ten que ser en condicións normales. Con toda a pandemia e a hostelería pechada, temos problemas de salida como todos os produtores. O tope actual marcado pola Confraría son 3 toneladas ao día. A previsión é que a campaña supere as 30 toneladas capturadas. O tempo de duración da campaña será de 3 semanas. Máis asuntos da actualidade. A Xunta presenta as novidades da tarxeta Benvida neste 2021. Dende Lousame, a conselleira de Política Social avanzou que se vai aplicar un complemento ás familias numerosas ou a aquelas que residan en concellos de menos de 5.000 habitantes. A Xunta de Galicia segue a promover novas medidas para incentivar a natalidade na nosa comunidade. Unha delas é a tarxeta Benvida, que leva funcionando 5 anos e que neste exercicio contará cun orzamento de máis de 32 millóns de euros para que as familias poidan facer fronte a unha serie de gastos nos primeiros anos de vida dos fillos. Neste 2021, a tarxeta incorpora importantes novidades, como a aplicación de complementos ás familias que residan en municipios de menos de 5.000 habitantes, ás familias numerosas e a ampliación do cobro da tarxeta ata os 4 anos para as familias con menos recursos. Esta tarxeta Benvida xa se pode solicitar durante todos os meses do embarazo e ata 2 meses despois de ter ese fillo. Unha tarxeta Benvida con melloras xa que se incrementaron un 25% o seu importe para todas as familias que vivan no rural galego, como este concello de Lousame, un concello de menos de 5.000 habitantes. Fixéronse melloras tamén para todas esas familias numerosas que se duplicou o seu importe, tamén para todos os galegos procedentes do exterior e tamén para todas as familias con menos recursos que se ponga a disposición esta tarxeta ata os 4 anos de vida do neno ou nena. Esta orde que hoxe mesmo se publica no DOGA supón unha máis das numerosas medidas de apoio á conciliación que promove política social, como por exemplo a gratuidade das escolas infantís para segundos fillos e sucesivos. Precisamente a alcaldesa de Lousame destacou a importancia destas axudas e servizos para evitar a caída demográfica no rural. Queremos darlle tamén o recoñecemento á conselleira porque temos moitos servicios da súa área. Incrementáronse, triplicáronse as horas que temos de axuda a domicilio. Temos o centro de día no que tamén temos apoio por parte da consellería na medida do posible. Temos a punto de atención á infancia que está moi preto daqui e que está sempre matrícula a tope, os 20 alumnos que ten capacidade.
e que tamén pois, aí temos o apoio da Consellería, igual que no programa Concilia. Todas estas medidas están incluídas na Lei de Impulso Demográfico que se debaterá a próxima semana no Parlamento. A Sociedade Solo Empresarial do Atlántico, que xestiona numerosos parques empresariais en Galicia, pechou o exercicio de 2020 cun volume de negocio próximo aos 3,5 millóns de euros, o que supón un importante impulso en materia de creación de emprego. Entre as operacións máis importantes, salienta a compra de 5 parcelas no polígono Rianxeiro de Té por parte da empresa Cerqueiras por máis de 1,5 millón de euros. Tamén a firma Mar da Pobra adquiriu unha parcela neste parque empresarial por valor de 80.000 euros para desenvolver un proxecto de conservas sostibles. A xerente da sociedade, Beatriz Estallo, destaca tamén o impulso que se deu ao polígono de Muros, onde se instalará a empresa Trimar tras adquirir unha parcela próxima aos 1.000 metros cadrados. A prisión un home acusado dun dobre atraco a Punta de Coitelo a 2 taxistas de Vilagarcía. O home actuaba canda a súa parella que quedou en liberdade. Ambos son naturais da capital arousá. O modus operandi dos asaltos era o mesmo, segundo aseguran os taxistas. O varón pedía o taxi para ir ao hospital con urxencia. Logo, a parella subía o taxi e indicaba que tiñan que ir recoller o seu fillo noutro domicilio, conseguindo así desviar o conductor da súa ruta orixinal para leválo a un lugar apartado. Despois ameazaban os taxistas cun coitelo. Un deles conseguiu liscar do coche e mesmo chegou a enfrontarse ao home. Noutro caso, a parella fíxose con cartos e cun móvil. O home xa ingresou na cadea acusado de cometer os 2 atracos. Imos a Boiro, ali avanzan na rehabilitación do Pazo de Goiáns. Dende o Concello destacan a boa marcha dos traballos que poderían estar rematados a primeiros de verán. A verdade que estamos moi contentos como vai avanzando a obra. A verdade que estamos contentos tamén que a empresa que está ejecutando a obra vai avanzando según os prazos previstos e esperemos que lá para principios do verán este a obra finalizada. Estamos tamén traballando dentro do Concello, planificando para cando este rematada esta obra inicial de arranxo do Pazo, tamén actuar sobre as edificacións auxiliares, como pode ser sacar o escombro da teitume que están terminadas e protexer esas ruínas para que o avance das condicións climatolóxicas non vayan a máis. Tamén estamos xa traballando con informes técnicos de medio ambiente sobre que a propia finca para sanear o tema das árbores que hai enfermedades de hongos e árbores de todos estes temporales destos anos tirados para facerlle unha limpeza moi controlada, porque temos especies únicas, a verdad, únicas en Galicia. Ao mesmo tempo que se avanzan as obras, o Concello está a dar tamén os primeiros pasos para sentar as bases do traballo que queda por facer para o uso do futuro inmoble. Unha comisión por expertos en cada unha das materias xurídicas, contable, paisaxística, arquitectónica, cultural. A intención deste goberno é que unha vez finalizadas estas obras, ou ben este finalizada esa planificación ou evolución, ou este a media a facer casi a terminarse para ir de forma coordinada e, unha vez finalizada as obras, xa empezarlle a dar o uso antes posible. Pero a intención do Concello pasa tamén por darlle voz á veciñanza, para que faga as súas propias aportacións tamén. Vaiselle dar participación a todas as entidades culturales e veciñais do noso Concello para que aporten e que a propia Comisión poda ir traballando sobre esas ideas. Está claro que este é unha tormenta de ideas, o que queremos crear é unha tormenta de ideas e despois ir analizando cada unha das ideas que vai aportando o ciudadano de calle, como das asociacións culturales, deportivas, toda a sociedade en xeral do propio Concello. E seguimos en Boiro. O executivo desa localidade ven de proceder tamén ao arranxo dos problemas existentes na canalización de auga en Bealo que estaban pendentes de solucionar. Fontes municipais informan de que se comeza xa a dar as altas para a conexión do servizo para todas aquelas vivendas que teñan habilitada a conexión na primeira fase. Só haberá que pasar polas oficinas do Servizo Municipal de Recadación para tramitar a correspondente conexión. Por outra banda, o Concello informa tamén de que está previsto realizar as
obras para dotar de auga potable aquelas vivendas da parroquia que quedaron sen servizo nesa primeira fase. A actuación, que se vai executar con cargo ao Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña, sairá a licitación nos vindeiros días. Con esta nova actuación completarase o servizo á rede municipal de auga a aquelas vivendas máis afastadas da rede principal de abastecemento. E os concellos do Barbanza recibirán máis de 8 millóns de euros do Plan Único da Deputación da Coruña. Unha partida próxima aos 2 millóns destinarase a financiar o incremento do gasto social derivado da crise sanitaria. A Deputación da Coruña vende abrir o prazo para presentar os proxectos a financiar polo Plan Único para 2021. Os fondos do Plan Provincial suporán neste exercicio un incremento do 37%, roldando os 64,5 millóns de euros, dos cales máis de 8 irán parar os concellos da comarca do Barbanza. Unha parte, ao redor de 1,7 millóns, irá destinada a financiar o aumento do gasto social derivado da pandemia, mentres que os 6,6 restantes destinaránse a gasto corrente, obras e investimentos ou amortización de débeda. Os concellos dispoñen de total liberdade á hora de decidir o destino dos fondos en base ás súas necesidades. O reparto por municipios realízase tendo en conta criterios obxectivos como a poboación, superficie, número de parroquias ou esforzo fiscal de cada concello. Así, municipios como Ribeira recibirán máis de 1,5 millón de euros, mentres que as axudas en concellos máis pequenos, como por exemplo a Pobra, non chegarán ao medio millón de euros. Os concellos dispoñen de prazo ata o 5 de febreiro para formular as súas solicitudes, que deberán ser posteriormente aprobadas pola Administración Provincial. En Pontevedra, a Policía Local vai reforzar a vixilancia para comprobar que toda a cidadanía cumpre coa nova ordenanza de mobilidade. Os axentes centrarán os seus controis nos usuarios de bicicletas e patinetes. As sancións nestes casos poden ir dende os 200 aos 500 euros. Unha vez superada a fase informativa, unha vez pasado o Nadal, coa entrada en vigor da nova normativa de tráfico e coa entrada do novo ano, pois estes supostos, a policía vai ter con eles un especial rigor e vai a coidar que se garanta a perfecta convivencia entre persoas e vehículos nas rúas de Pontevedra. Durante o pasado ano, a Policía Local de Pontevedra solamente sancionou a 3 persoas por incumprir a normativa. A primeira foi en marzo, cando unha bicicleta saltou un semáforo en Rosalía de Castro. A segunda tramitouse en maio, despois de que os axentes pillasen a un usuario indo en bicicleta pola beira rúa en Eduardo Pondal. A última multa rexistrouse en outubro. Nese caso, os axentes sancionaron a un condutor de patinete que circulaba ebrio pola Praza da Verdura. Ademais, cabe destacar que o Concello de Pontevedra estuda tamén realizar algunha campaña de control sobre os servizos de entrega a domicilio. A Boavila rexistrou nos últimos meses un incremento de delivery e por iso o goberno local cree que chegou a hora de adaptarse a esta nova realidade. E aínda en Pontevedra, o Concello vai modificar o Plan Especial de Protección co obxectivo de rehabilitar 3 edificios do Museo de Pontevedra, en concreto o García Flórez, o Fernández López e o Castro Monteagudo. A intención é conectar os 3 inmobles a través dun subsoto. Este conxunto de edificios están en desuso actualmente, bueno, 2 deles. Están en desuso e non reúnen as condicións de conservación e accesibilidade que se necesita para poder habilitalos. Para garantir estas condicións de accesibilidade, a única opción que se atopou foi a de usar o subsolo para comunicalos, xa que 2 dos edificios están declarados BIC e o terceiro ten a máxima protección monumental, polo que non se pode modificar o volume exterior. Para isto, é necesario unha modificación das fichas do PEPRICA que permitan o uso do subsolo no espazo público. No ano 2020 xa se fixo un protocolo coa Diputación na que o Concello cede o subsolo para este uso. Aproveitando esta modificación do PEPRICA, o goberno local introducirá tamén cambios no artigo 86 co obxectivo de poder adaptarse á Lei de Patrimonio da Xunta. Deste xeito, permitiríanse levar a cabo obras no centro histórico da cidade dun xeito máis flexible que o actual. Por último, na Comisión de Urbanismo de hoxe aprobáronse tamén 2 licenzas de obra. Trátase de 2 edificios que estarán situados na rúa Filgueira Valverde e en Loureiro Crespo e que permitirán eliminar as medianeiras. Os inmobles contarán con 11 e 9 vivendas respectivamente.
Bueno, no medio de tanta noticia dura do coronavirus, hoxe queremos marchar con música. A banda boirense Triángulo de Amor Bizarro vende facerse co Premio Ruido que outorga a Asociación Xornalistas Asociados Musicais o mellor disco español do último ano. Foi grazas ao seu último álbum titulado co mesmo nome do grupo, Triángulo de Amor Bizarro, e que foi realizado en pleno confinamento. A banda colleu con gran ledicia a boa nova do premio, que recibe por segunda vez na súa historia. Xa o fixera no ano 2016 co disco Salve Discordia. Deste xeito, con algo de música, poñémolo punto final ás novas do día por hoxe. Mañá aquí estaremos de volta.